Bem-vindo ao canal Historias OBNI. Subscreva o noso canal pois todos os días criamos historias de ovnis para si, baseadas en acontecimentos reais. Faça like na nosa página se gosta do que facemos por si. 3 de febreiro de 1979. 5:45. Base militar de Soesterberg, provincia de Utrecht, Holanda. 12 guardas facen vigilia noturna nunha base aérea usada pela Forza Aérea dos Estados Unidos. A Guerra Fría está ao rubro. A base é a primeira liña de defensa contra a ameaza soviética. Nesta hora gelada que antecede o amanecer, neñún dos soldados suspeita que en poucos minutos as súas vidas mudarán para sempre. O que ven irá asombralos durante décadas, tornalos parias entre os colegas e falos questionar a súa propia sanidade mental. Esta historia baséase en documentos militares desclasificados, depoimentos de testemunhas sob juramento e investigaciones das autoridades holandesas. Todos os nomes, datas e locais son reais. Todos os acontecimentos aconteceran realmente. 11 de janeiro de 1974. Gorredijk, Frisia. Villinseslov, un residente de 27 anos, camiña para casa pela rúa Isterain. Son cerca das 9 da noite. O ceo está limpo e estrelado. De repente, Slov gela. Acima dele, a unha altitude de aproximadamente 200 metros, paira un objeto triangular con luces vermellas. Nen quería acreditar no que vía. Contaría Slov máis tarde aos repórteres dos xornais locais. Movíase silenciosamente, como se estivese a flutuar no ar. O tamaño é difícil de estimar, mas non era máis pequeno do que unha casa, tal vez maior. As luces vermellas pulsaban a un ritmo extraño, diferente de tudo o que ya tiña visto. Cuando Slov contou aos veciños a súa observación na mañá seguinte, foi ridicularizado. Os moradores locais acusáranno de estar bébado. Debe ter visto unha garrafa de cervella a voar, brincou o lollista local. O villinse exagerou no Genever e agora está a ver discos voadores. Riuse o pesoal do café. Mas Slov sabía que tiña visto algo real. Estaba completamente sobrio naquela noite. A súa muller confirmaría iso máis tarde. O meu marido chegou a casa branco como papel, dise aos xornalistas. As maus dele tremían. Nunca o tiña visto tan asustado. 29 de janeiro de 1974. Gorredijk, 21 hours. Slov ve novamente o obxeto triangular. Mas desta vez non está sociño. A familia Christ na Batselkestrat observa o mesmo fenómeno. O chefe da familia, Hendrik Christ, de 45 anos, prestará posteriormente un depoimento detallado á policía local. O obxeto movíase lentamente sobre a aldeia, conta Cristo. As súas luces vermellas pulsaban a un ritmo extraño. 3 flashes curtos, depois un longo. Ficamos alí, hipnotizados. A miña muller comezou a rezar. Main, o que é isto? Pergunta Willem Vlietstra, de 14 anos, viciño da familia Christ, que viría a preencher 9 cadernos escolares con relatos detallados dos acontecimentos. A súa main, Greta Vlietstra, non consegue responder. Fica parada coa mão na boca, os ollos arregalados de horror. Sentí, como posso explicar, unha presión na miña cabeza, contaría máis tarde Greta aos investigadores. Era como se algo estivese a tentar penetrar na miña mente. Era insuportablemente asustador. Nesa noite, máis de 20 persoas en diferentes partes da aldeia avistan ovnis. O pánico apodérase de Gorredijk. As persoas fésanse nas súas casas, fesan as cortinas e ten medo de sair depois do pôr do sol. O profesor local Gert Meyer, un veterano de 52 anos do exército holandés, decide organizar unha vigilancia sistemática. Instala postos de observación por toda a aldeia e desenvolve un sistema de alerta e documentación. Precisamos de abordar isto científicamente, dise Meyer nunha reunión nunha escola local a 31 de janeiro. Relliste a hora, a dirección, a descrición, sen especulazois, apenas factos. Se queremos que acrediten en nós, precisamos de probas. Os residentes montan unha vigilia a noite perto da antiga escola infantil de Vlieger,
que oferece a mellor vista de 360 graus do ceu. Meyer divide os voluntarios en grupos de 4 y fornece cadernos, lápiz, compasos y relogios. Anote tudo, instrui. Hora de aparición, hora de desaparecimiento, trayectoria do movimento, cor das luces, eventuais alterazóns. Todas as noites, decenas de persoas reúnense nos postos de observación, enfrentando o frío de febreiro. Ven luces de varias cores, vermello, branco, laranxa y por veces esverdeadas. Os obxetos móvense por trayectorias imposíveis, mudan abruptamente de direzán en ángulos retos, pairan no mesmo lugar y depois desaparecen con unha velocidade incrível sen facer ruído. Febreiro de 1974. As noticias dos acontecimentos en Gorredic chegan á imprensa nacional. Primeiro, un breve artigo no jornal regional Leeuwarder Courant, depois un artigo no de Telegraph. A estación de televisión ABRO chega para filmar un documentario. Jornalistas de todo o país acorren a pequena aldeia frisia de apenas 7.000 habitantes. Jan Bomsma, propietario do café local, Desvan, dá unha entrevista ao conceituado jornalista Hans van Willigenburg para a Televisión Nacional. Queme que axa que está dentro destes objetos? Cuestiona o jornalista claramente cético. Bomsma, cansado dos cuestionamentos e do ridículo constantes, tenta brincar. Como é que eu vou saber? Tal vez coellos? Coellos marcianos? A frase tornouse unha maldizán. Durante anos, os habitantes locais provocaranno como o homen que viu coellos voadores. O seu negocio foi presudicado e algúns clientes deixaran de frecuentar o café. Só quería que me deixasen en paz, diría Bomsma amargamente anos máis tarde. Mas aquela piada arruinou a miña reputazán. Ese Van der Velde, o seu nome completo foi omitido a seu pedido. Residente en Lluvega, que máis tarde se mudou para Gorredic, conta a súa historia apenas décadas máis tarde. En 1974, tiña 23 anos. Por volta das 21 horas, estaba co namorado, Pieter, na floresta perto da aldeia cuando ouviu un zumbido extraño. Era como o zumbido de un enorme transformador, mas con unha especie de pulsazán, recorda ela, coa voz trémula mesmo 50 anos depois. Vimos un disco con luces multicoloridas a descer lentamente ben acima de nós. O diámetro era de pelo menos 30 metros. As luces giraban en torno do perímetro, criando un efeito hipnótico. Estaba absolutamente aterrorizada. O meu corpo non me obedecía, non me conseguía mexer. O Peter agarroume a man e arrastoume para os arbustos. Ficamos alí deitados, colados ao xan, á espera que o obxeto desaparecese. Sentí o seu calor, mesmo estando a uns 50 metros de altura. E o xeiro, como o zono após unha tempestade, só que máis forte, con un sabor metálico. Desde entón, a muller afirma terse sentido constantemente como se estivese a ser observada. Desenvolveu agorafobía e non conseguía sair de casa após o pôr do sol durante anos. O seu namorado, Peter, morreu nun accidente de aviación 3 anos após o incidente, aos 28 anos. Foi un castigo, susurra ela, por ver o que non debíamos ver. Sei que parece loucura, mas sinto nos osos. 5 de febreiro de 1974. Escola primaria de Gorredic. 10:30. Toda a turma, con 28 crianzas, observa un objeto extraño a través das llanelas durante a aula de geografía. A profesora, Marique de Fries, de 34 anos, tenta acalmar as crianzas, mas ela propia mal consegue conter o pánico. As crianzas comezaron a gritar, recorda Fries. Umas choraban, outras escondíanse debaixo das carteiras. Ollei pela llanela e vi, é imposíbel descrever, un disco de metal con unha cúpula transparente no topo. Pairaba mesmo por cima do patio da escola, absolutamente inmóvel. Vi siluetas dentro da cúpula. Non sei dicer ao certo, mas non parecían humanas. O director da escola chamou á policía,
Mas cuando esta chegou, o obxeto ya tiña desaparecido. Moitas crianzas ficaron tan traumatizadas que os pais as tiraron da escola durante varios días. Algumas comezaron a ter pesadelos, a urinar na cama e recusáronse a sair de casa. Un psicólogo escolar tracido de Heirenfin documentou un trauma psicolóxico generalizado. As crianzas deseñaban a mesma coisa, cúpulas en forma de disco, con figuras extrañas no interior. Os seus deseños eran notablemente consistentes, mesmo eu os entrevistando individualmente. 26 de febreiro de 1974. Última vaga de avistamentos en Gorredic. Nesa noite, máis de 100 persoas avistan os obxetos en simultáneo. Varios ovnis triangulares e en forma de disco sobrevoan a aldeia durante 3 horas, das 20 horas ás 23 horas. Willem Flietstra, un joven cronista de acontecimentos, faz a última anotación no seu nono caderno. Esta noite había máis deles do que nunca, 7 ou 8 de cada vez. Movíanse en formación como aviones de guerra, mas depois dispersaban e reagrupábanse. O pai dice que parecía un recoñecimento antes da invasión. A main xorou. Non quero ver máis, mas non consigo parar de ollar. Após esa data, os obxetos xa non aparecen sobre Gorredic. Tan repentinamente como comezou, tudo termina. A aldeia volta lentamente ao normal, mas as cicatrices permanecen. 1974 a 1979. 5 anos de relativa calma na Holanda. Relatos isolados de extrañas luces chegan de varias partes do país, mas nada comparável aos acontecimentos en Gorredic. As bases militares aumentan a vigilancia aérea. Son establecidos protocolos especiais para registrar fenómenos anómalos. Nesa altura, de acordo con documentos desclasificados décadas máis tarde, as ollivas nucleares americanas estaban estacionadas na base aérea de Sousterberg, no ámbito do programa de disuasión nuclear da NATO. A base tornouse unha das instalazones máis ben guardadas da Europa occidental. O perímetro era patrullado 24 horas por día, tendo sido instalados sistemas de radar de última xeración. O capitán Jan Kastenmiller, oficial de comunicaciones da base, admitiu máis tarde: fomos informados sobre a posibilidade de observar fenómenos aéreos invulgares. Dixérannos para os registrar, mas non para os discutir. Foi unha época extraña. Estábamos a prepararnos para alguma coisa, mas ninguén dicía o que. 3 de febreiro de 1979. 4:45. Base aérea de Sousterberg. Temperatura de menos 12 graus Celsius. A noite está clara e sen lúa. O soldado Rob Jansen está de vigía no perímetro este. É o primeiro a avistar un objeto. Un triángulo negro gigante, planando silenciosamente sobre a pista a unha altitude de cerca de 100 metros. Non me conseguía mexer, recordou Jansen nunha entrevista de 2023 para o documentario. Era como unha paralisía. Quería gritar, pedir ayuda, mas a miña voz non saía. O objeto era enorme, do tamaño de un campo de futebol, tal vez maior. Era escuro como breu, absorbendo toda a luz. 3 luces brancas brillantes estaban nos cantos e unha vermella pulsante estaba no centro. Fred van den Broek, outro sentinela posicionado a 200 metros de Jansen, confirma: a luz do obxeto era tan forte que daba para ler un libro. Toda a pista estaba iluminada como a luz do día, mas non había soma algún. Silencio absoluto, anormal. Até os páxaros nocturnos ficaron en silencio. O objeto movíase lentamente pela pista, como se estivese a observar a base. As testemunhas descreveron unha sensazón de escaneamento, como se algo estivese a penetrar nas súas consciencias, estudándoas. Todos os 12 soldados en servizo avistan o objeto. Entre eles há militares experientes con 10 a 15 anos de servizo. O capitán Jan Kastenmiller contacta inmediatamente a torre de controlo a través de unha liña segura. «Ve iso?» Grita na radio esquecendo todos os protocolos de radio. Confirmando o contacto visual. Responde o controlador, con a voz trémula, segundo as grabacións. Objeto aproximadamente 100 metros, deslocándose a 30 km por hora, en dirección a nordeste. Que rayo é isto? No sei.
responde Casten Miller. Acione o alarme, código amarelo, repito, código amarelo. Mas antes que as sirenes comecen siquiera a soar, o objeto executa uma manobra imposível. Paira durante 5 segundos, y depois dispara para cima con una aceleración posteriormente estimada en 50 G, o suficiente para matar quen estiver lá dentro. En 2 segundos, o objeto desaparece de vista, deixando apenas un brillo extraño no ceu que se disipa lentamente ao longo de 1 minuto. Mañá de 3 de febreiro de 1979, 6 horas. Reunión de emergencia no centro de comando da base. Están presentes todas as testemunhas, o comando da base e 2 representantes da Forza Aérea dos Estados Unidos. O coronel Hendrik Visser, comandante da base, parece pálido e preocupado. O que viu onte na noite é información confidencial, diz. Vai asinar acordos de confidencialidade. Cualquier tentativa de discutir o que aconteceu a cualquier persoa, incluindo familiares, será considerada unha violación dos segredos de Estado. Un oficial norteamericano, identificándose como Mayor Thompson, acrescenta. Estamos a investigar. Poden ter visto unha aeronave experimental, tal vez un fenómeno atmosférico. As conclusións finais serán tiradas máis tarde. Mas non há dúbidas entre as testemunhas. Viron algo para alén da tecnología coñecida. O soldado Martin Souten diría máis tarde. Servín a Forza Aérea durante 10 anos. Sei como san os avións, os helicópteros, até mesmo os experimentais. Isto foi algo completamente diferente. A pesar da orden de silencio, alguén quebra o silencio. Un informador anónimo contacta a radio VPRO e relata o incidente. Jornalistas inician a súa propia investigación. Unha semana após o incidente, os jornalistas encóntranse con o capitán Casten Miller e 10 seguranzas nun local secreto, un hangar abandonado perto da base. Os soldados, arriscando as súas carreiras e un posible proceso crime, prestan depoimentos detallados. Fomos ridicularizados pelos nosos propios colegas, dis un militar que pediu para non ser identificado. Xamaronnos idiotas, paranoicos, loucos, mas sabemos o que vimos. Estábamos sobrios, saus, e todos nós os 12 vimos a mesma coisa. Os soldados deseñan diagramas do obxeto, descreven os seus movimentos e partillan as súas impresóns. Todos os deseños seu surpreendentemente semellantes. Un triángulo isósceles con luces nos cantos. Sob presión da imprensa, o comando da Forza Aérea holandesa é obrigado a emitir unha explicación oficial. Unha conferencia de imprensa é realizada a 15 de febreiro de 1979, en Haya. O Mayor General Cornelis de Jong lee unha declaración preparada. Após unha investigación completa do incidente na base de Soesterberg, concluímos que a equipa observou unha ilusión de óptica causada por condiciones atmosféricas invulgares. Unha inversión de temperatura criou un efeito de lente, proxetando o reflexo dos farois de un carro de unha autoestrada próxima para o seu. Tais fenómenos están ben documentados e non representan cualquier ameaza. As testemunhas militares están furiosas. Sabemos como son os farois de un automóvel, dis Rob Jansen aos jornalistas. Era un obxeto sólido e tansível, proxetaba unha sombra, movíase contra o vento. Era un obxeto tecnolóxico, non unha miraxen, mas as súas voces son abafadas pelo ridículo. Os seus colegas comezan a chamarlles cazadores de ovnis. Algúns son transferidos para outras bases. 2 demítense do exército, incapaces de suportar o bullying constante. Marzo de 1979. Leus der Heide, unha xarneca perto de Soesterberg. Josie Zfuinenberg, unha cabaleira de 28 anos, sai para un paseio matinal no seu cabalo, Esterra. Son cerca das 6:30, comezando a clarear. De repente, Esterra, unha egua de 10 anos normalmente calma, empínase, recusándose a mexerse. Todo o seu corpo treme e unha respiración ofegante sai das súas narinas. Nunca tiña visto a Esterra tan asustada, contou Josie no documentario de 2023. Ela estaba en pánico total. Tentei acalmala, mas ela non me ouviu. Por iso, ollei para cima e vi un triángulo negro, a pairar mesmo por cima de nós, a cerca de 50 metros de distancia.
O objeto, segundo a descrición de Yossi, era idéntico ao que os soldados tiñan visto na base, un triángulo preto con luces nos cantos. Ele estaba absolutamente inmóvil, como se estivese pregado ao ceo. No había som, nen movimento de ar, mas eu sentía unha presam, como se algo pesado estivese sobre os meus ombros. O objeto pairou sobre eles durante cerca de 1 minuto. Depois moveuse lentamente endirezao na floresta e desapareceu atrás das árbores. Esterra demorou 1 hora para se acalmar. Após este incidente, o cabalo recusouse a percorrer aquele camiño. Yossi teve de mudar os seus trayectos habituais. Non contei a ninguén sobre isto durante anos. Admite, Yossi, quen acreditaría? Unha muller a cabalo a ver un OVNI? Terseían rido de min. Mas eu sei o que vi, e o meu cabalo é testemunha. Abril de 1979. Peter Hardenball, un agricultor de 45 anos, descobre un extraño círculo no seu campo a 3 kilómetros da base de Soesterberg. A relva dentro do círculo, con cerca de 15 metros de diámetro, ficou amarela e murcha, embora tudo a volta estella verde. Apareceu durante a noite, dise Hardenball aos jornalistas. A noite o campo estaba normal, mas de mañá había un círculo perfeito de relva morta, e un xeiro extraño, como depois de unha tempestade, mas con un sabor residual químico. Hardenball convoca especialistas da Universidade de Wageningen. A análise do solo revela níveis elevados de radiación, non ameazadores para a vida, mas significativamente acima dos níveis de referencia. Foron tamén detectadas alterazones na estrutura do solo a nivel molecular, como si este tivese sido exposto á radiación de microondas. Non podemos explicar estas mudanzas por causas naturais, dixo o doutor Martin Becker, da Universidade. O que quer que teña causado isto tiña un poderoso campo electromagnético. No mesmo campo, Hardenball encontra extraños fragmentos metálicos, pequenas esferas de forma perfeita, compostas por unha liga que o laboratorio non consegue identificar. A composizazo contén elementos que non se encontran en tais proporciones na natureza, dixo o químico que analizou as amostras. 17 de febreiro de 1991. 3 horas. Cuartel du Moulin, Soesterberg. Michel Den Hartog, un cadete de 20 anos, está de guarda nocturna con outro cadete, Erik van der Meyer. A noite está fría, cerca de 5 graus Celsius negativos. Patrulla no parque de estacionamento central cuando notan un brillo extraño acima do cuartel. A principio pensamos que era un holofote, recorda Den Hartog. Mas a luz viña de cima, non de baixo. Ollamos para cima e vimos un círculo enorme mesmo por cima de nós. Testemuñas descreveran o objeto como un anel de luces con 30 a 50 metros de diámetro. Non tiña unha forma sólida, apenas luces brillantes que giraban lentamente no sentido antihorario. Continúa Den Hartog. As cores brillaban como líquido, do branco ao azul, depois ao verde e de volta ao branco. Era hipnóticamente belo e absolutamente aterrador ao mesmo tempo. A principio, os cadetes pensaron que se trataba de un dirigíbel utilizado por unha empresa de publicidade. Gritamos, asitamos os brazos, tentamos chamar a atención, conta van der Meyer. Mas o objeto non respondeu. Ficou ali, completamente inmóvel e silencioso. 5 minutos depois o objeto comezou a subir lentamente, depois acelerou bruscamente e desapareceu nas nubens. Inmediatamente depois, os dois cadetes comezaran a sentirse mal. Na mañá de 17 de febreiro de 1991, Michel Den Hartog e Erik van der Meyer relataran o incidente ao comando e foran encamiñados para o centro médico con sintomas de intoxicación aguda. Presentaban febre alta de 40 graus Celsius, vómitos incontroláveis, forte dor de cabeza e desorientación. Parecía unha intoxicación alimentar grave, recorda a médica militar e capitán médica Anna de Witt, mas os exames non mostraron nada, neñuma toxina, neñuma infección. Mesmo asín, os sintomas eran reais e graves. A doenza durou 4 días. Os cadetes non conseguían comer e mal bebían agua. Den Hartog perdeu 8 kilos. Ambos comezaron a perder cabelo,
o que se manteve durante varias semanas após a recuperación. Traumatizoume para o resto da vida, admite Den Hartog 30 anos depois. Non conseguí falar sobre isto durante anos. Cada vez que tentaba falar, entraba en pánico e comezaba a vomitar. Era como se o meu corpo se lembrase e non se quisese lembrar. Os rexistros médicos do incidente desapareceron dos arquivos da base. Oficialmente, Den Hartog e Van der Meyer sofrían de gastroenterite de etioloxía descoñecida. Mas eles propios ten a certeza de que a súa doenza estaba relacionada co contacto próximo con un ovni. Unha entrevista con Percy e Reggie Brinier revela máis un capítulo na historia dos ovnis en Susterberg. O pai, Johannes Brinier, encontrou un objeto non identificado en 1972, 7 anos antes dos avistamentos en masa na base. O meu pai era enxeñeiro na fábrica da Philips, conta Percy. Tiña unha mente moito racional e técnica. Non acreditaba en neñún misticismo. Mas depois daquela noite, mudou. A 15 de outubro de 1972, Johannes regresaba a casa do traballo, ya noite dentro. A estrada atravesaba unha floresta perto de Susterberg. De repente, o seu carro morreu. O motor, os farois e até o radio fallaran. O meu pai dice que viu unha luz brillante sobre a estrada, continúa Reggie. O objeto desceu mesmo á frente do carro, pairando 1 metro acima do asfalto. Era en forma de disco, metálico, con unha fila de llanelas á volta. Viu siluetas lá dentro. O obxeto pairou durante cerca de 3 minutos. Depois subiu e desapareceu. O carro ligou inmediatamente. Johannes conduciu para casa en estado de xoque. A mai dise que el estaba branco como papel e a tremer, recorda Percy. Ele fexouse no cuarto e só saíu de mañá. Após o incidente, Johannes sofreu de insonias, pesadelos e ataques de pánico. Ele verificaba constantemente as fexaduras e ollaba pelas llanelas, como se esperase que elas voltasen, conta Reggie. Morreu de ataque cardíaco aos 58 anos. Acreditamos que o estrés causado pelo que testemuñou prejudicou a súa saúde. Bram Rosa, que fundou a UFO Melt.Nederland en 2005, analizou todos os relatos de ovnis na área de Sosterberg de 1970 a 2020. Os resultados son sorprendentes. Descobrimos un padrón claro, dis Rosa. Un rayo de aproximadamente 5 kilómetros da antiga base e era 10 veces máis relatos do que a media nacional. Esta é unha anomalía estatísticamente significativa. Os investigadores observan varias características comúns nas mensaxens. Objetos predominantemente triangulares ou en forma de disco. Movimento silencioso. Luces brillantes que mudan de cor con frecuencia. Capacidade de acelerar bruscamente e parar instantáneamente. Impacto nos electrónicos e animais. Efeitos fisiológicos en testemuñas. Náuseas, cefaleyas, paralisía temporaria. Existe unha teoría de que os ovnis son atraídos por armas nucleares, explica Rosa. Se realmente existisen ollivas nucleares americanas en Susterberg como parte de un programa da NATO, podería ter servido como unha especie de farol. 2018. A base aérea de Susterberg está encerrada desde 2008. As pistas están cobertas de relva e os hangares están enferrullados. O local é popular entre os exploradores urbanos e os amantes de sitios abandonados. Mark van der Linden, un fotógrafo de 35 anos de Utrecht, chega para fotografar unha base abandonada para o seu proxecto sobre o legado militar da Guerra Fría. Son cerca das 16 horas de un día nublado de outono. Estaba a fotografar a antiga torre de controlo cando reparei nun movimento con o canto do ollo, conta van der Linden. Había un enorme disco preto pendurado na clareira arenosa onde costumaba estar o hangar do helicóptero. Descreveu o obxeto como tendo cerca de 20 metros de diámetro, completamente preto, sen detalles ou luces visíveis. Absorbía luz. Mesmo nun día nublado, parecía máis negro do que cualquier obxeto debería ser, como un buraco na realidade. Van der Linden tentou fotografar o obxeto, mas a súa cámara fallou. O ecrã ficou preto e os botóis non responderan. Peguei no telemóvel, mas tamén descarregou. Todos os componentes electrónicos estaban sen batería. O obxeto ficou ali cerca de 1 minuto e depois comezou a subir lentamente.
Neñún som, neñún movimento de ar, mesmo estando a apenas 50 metros de distancia. Subiu cerca de 100 metros e simplesmente desapareceu. Non voou para lonxe, mas disolveuse, tornouse transparente e desapareceu. A cámara e o telefone voltaron a funcionar poucos minutos após o desaparecimento do obxeto. Van der Linden descubriu que todas as fotos tiradas neste día, antes do aparecimento do OVNI, estaban corrompidas, contendo extraños artefactos de luz y distorsiones. 25 de mayo de 2013. Castelo de Muiderslot, un monumento histórico do século XIII perto de Amsterdam. Corinne Federer, unha gestora de logística da Adidas de 43 anos e fotógrafa amadora, vello con a maña explorar o castelo. Estaba un día lindo, recorda Federer. Ceu limpo, iluminación perfeita para fotografía. Fotografei o castelo no modo HDR, que é cuando se tiran varias fotografías con exposiciones diferentes e depois se combinan para maximizar a gama de luz e sombra. Federer fez 5 exposiciones nun segundo. Ela usou un tripé para garantir a estabilidade. Non vimos nada, subliña. Estaba completamente silencioso. Sen avióes, helicópteros, nen mesmo aves. Foi apenas a noite, en cuanto ollaba para as fotografías no seu computador, que Federer descubriu unha anomalía. O segundo, o terceiro e o cuarto fotogramas da serie mostraban un obxeto extraño, cilíndrico, con unha invulgar aleta ou protuberancia en forma de S. A principio pensei que fose un páxaro ou un inseto, dis Federer. Mas o obxeto aparece en 3 fotogramas, con unha frazón de segundo de diferenza, en posiciones diferentes. Para voar aquela distancia naquele tempo, o obxeto debía estar a moverse a unha velocidade incrível. Ben Hansen, antigo agente especial do FBI e especialista en análise de fotografías que apresenta o programa Fact or Faked Paranormal Files da Sci-Fi, realizou unha análise detallada dos ficheiros RAWW das fotografías de Federer. Procurei sinais de manipulación digital, explica Hansen. Verifiquei os metadados EXIF, analisei a estrutura dos pixeis e procurei artefactos de clonalle no sobreposición. Non encontrei nada suspeito. Hansen observa un pormenor importante. A iluminación do obxeto combina perfeitamente con a iluminación da cena. O sol está no encuadramento, o que ayuda a determinar onde as sombras e os realces deben ficar. A sombra na parte inferior do obxeto combina con as sombras das nubens. Isto suxere fortemente que o obxeto foi fotografado na cámara, e non adicionado no postprocesamento. Hansen é cauteloso cuanto á natureza do obxeto. Pode ser cualquier coisa, desde un drone experimental a un fenómeno atmosférico descoñecido. Mas é definitivamente un obxeto real que estaba no ceo no momento en que a fotografía foi tirada. Federer enviou fotografías a MUFON, Mutual UFO Network, e a varias organizacións de investigación. Non houve consenso sobre a natureza do obxeto. Alguns especialistas especulan que se trata de un inseto desfocado pelo movimento, en cuanto outros acreditan que se trata de un tipo descoñecido de drone ou até mesmo de un OVNI genuíno. Investigadores observan semellanzas impresionantes entre os avistamentos holandeses e a famosa onda belga de ovnis de 1989 a 1990. En ambos os casos predominan os relatos de obxetos triangulares pretos con luces nos cantos. A 30 de marzo de 1990, apenas un ano após o último avistamento en masa na Holanda, a Forza Aérea Belga detectou un objeto non identificado no radar. 2 cazas F-16 foron enviados para o interceptar. Os radares aéreos detectaran o objeto a realizar manobras imposíveis. O objeto acelerou de 280 para 1.700 km por hora nun segundo. Relatou o coronel Wilfried de Brouwer, da Forza Aérea Belga. Depois desceu de 3.000 para 1.000 metros en 2 segundos. Tais acelerações, cerca de 40 Gs, terían matado cualquier piloto humano instantáneamente. Nesa noite, 13.500 persoas en toda a Bélgica observaran ovnis triangulares. 2.600 delas prestaran depoimentos por escrito. As descrições son surpreendentemente consistentes con as que se observan en Soesterberg e Gorredijk. O profesor August Missen,
Da Universidade Católica de Lovaina, físico de renome mundial, estudou rexistros do radar e concluiu: as características do objeto indican unha origen extraterrestre. Nenhuma tecnoloxía terrestre coñecida é capaz de tais manobras. A doctora Marieke de Jong, psicóloga da Universidade de Utrecht, realizou un estudo sobre os efeitos psicológicos a longo prazo das testemuñas de ovnis na Holanda. As súas descobertas son alarmantes. Máis de 70% das testemuñas con quen traballei sofren de perturbación de estrés postraumático. Dis de Jong, experimentan memorias intrusivas, evitan os locais onde foran observadas e sofren de perturbacións de ansiedade. As consecuencias son especialmente graves para as testemuñas militares. Foran treinadas para observar e relatar con precisión. Cuando as súas observacións son rexeitadas e ridicularizadas, iso destroi a súa identidade profesional. Explica a psicóloga. Moitas testemuñas relatan soños recorrentes. Vellos todas as noites. Dis Anna Meyer, nome ficticio, que viu un ovni en crianza en Gorredich. Triángulos negros no ceu, luces brillantes, a sensazón de estar a ser observada. Acordo a suar frío. Isto xa dura 50 anos. Algumas testemuñas desenvolven aquilo a que de Jong chama síndrome da escolla, a crenza de que foron escollidas para o contacto por unha razón. Este pode ser un mecanismo de defesa, sullere ela. Dar significado á experiencia traumática ayuda a lidar con a situación. Na década de 2020, quase toda a xente teña un smartphone con cámara de alta resolución. Sería lógico esperar un aumento acentuado da cualidade das fotos e vídeos de ovnis. Mas, paradoxalmente, iso non está a acontecer. Alexander Griffin, cofundador da UFO-Melt.Nederland, explica: recebemos centenas de relatos todos os anos, mas a cualidade das probas visuais non mellorou. A maioría das fotografías está desfocada. Os vídeos están tremidos e os objetos son quase invisibles. Cerca de 95% dos relatos son explicados por fenómenos coñecidos. Satélites Starlink de Elon Musk, lanternas chinesas, drones, balois meteorolóxicos, planos comuns en ángulos invulgares. Mas eses 5% manténse e desafían cualquier explicación. Estes casos partillan características comuns coas observacións históricas. Dis Griffin. As mesmas formas triangulares, o mesmo comportamento, os mesmos efeitos nas testemuñas. Surge unha hipótese perturbadora. O fenómeno parece adaptarse ás nosas tecnologías de observación. Suxere o investigador. Manténse no limite da visibilidade, claro o suficiente para ser notado, mas non claro o suficiente para unha identificación inequívoca. As tentativas de obter informacións oficiais sobre ovnis na Holanda son recibidas con silencio. Os pedidos de liberdade de información son devolvidos con os rótulos «Neñuma información disponível» ou «Clasificado por razones de seguranza nacional». Ted Smedes, autor de We May Not Be Alone, Podemos non estar sociños, pasou anos a tentar obter acceso aos arquivos militares. Afirman que os documentos están perdidos ou nunca existiran, mas as testemuñas lémbranse de preencher relatorios detallados. En 2021, foron divulgados documentos dos arquivos do Ministerio da Defensa holandés. Entre outras cousas, contiñan un memorando de 1979 marcado como secreto. O incidente na base aérea de Soesterberg exixe coordenación con os aliados da NATO. O lado americano insiste nunha política de negación. Recoméndase a adhesión á teoría da anomalía atmosférica. Investigaciones adicionales están suspensas. O Ministerio da Defensa alegou que o documento era falsificado, mas os especialistas en caligrafía confirmaron a autenticidade das asinaturas. En 2024, no 50º aniversario dos acontecimentos en Gorredijk, os xornalistas rastrearon as crianzas que viran o ovni en 1974. Muitas recusáranse a falar, mas algunhas concordaran en partillar as súas memorias. María van der Velden, que tiña 10 anos na altura dos acontecimentos, lémbrome do terror nos ollos da profesora. Se os adultos ten medo, o que deben as crianzas sentir?
Non conseguí dormir sociña durante meses, con medo de que voltasen e me levasen. Jan Peters, exalumno de 12 anos. Depois daquele incidente na escola, comecei a deseñar o que víamos. Centenas de deseños. Discos, triángulos, criaturas extrañas en cúpulas. A miña main queimóos todos, dicendo que eran do diabo. Lisa Becker, nome ficticio. Aínda teño ataques de pánico cando vello objetos triangulares no ceu. Mesmo que sella apenas unha pipa, o meu corpo lémbrase do medo, mesmo cando a miña mente me dis que nao a perigo. Os psicólogos observan que os traumas de infancia asociados a fenómenos inexplicáveis son particularmente persistentes. O cerebro da crianza non consegue racionalizar tais experiencias, explica a psicóloga infantil doutora Emma Van Gorkom. O trauma tórnase enraizado a un nivel profundo, quase instintivo. O doutor Paul van der Linden, astrofísico da Universidade de Leiden, aplicou a análise estatística a avistamentos de ovnis na Holanda. Se excluirmos identificacións erróneas evidentes, ficamos con unha anomalía estatísticamente significativa. Conclui, a concentración de avistamentos inexplicáveis en redor de certos locais, Susterberg, Gorredijk, non pode ser aleatoria. Van der Linden oferece varias hipóteses. Primeiro, testes militares secretos. Mas por qué en áreas sobrepoboadas? Segundo, fenómenos atmosféricos descoñecidos. Mas por qué localizados? Terceiro, alucinaciones en masa. Mas por qué que as descripciones sean tan consistentes? Cuarta, inteligencia extraterrestre, non comprobada científicamente, mas non refutada. Como cientista non poso aceitar a hipótese extraterrestres en probas, dis Van der Linden. Mas tamén non poso ignorar dados que non se encuadran en paradigmas establecidos. Os eventos na Holanda non son únicos. Ondas semellantes de avistamentos ocorreron en todo o mundo. Base aérea de Malmström, Estados Unidos, 1967. OVNIs desactivaron míseis nucleares. Floresta de Rendlesham, Inglaterra, 1980. Militares norteamericanos observaran un ovni perto de unha base de armas nucleares. Teherán, Irán, 1976. Cazas perderon sistemas de armas ao aproximárense de un ovni. Phoenix, Estados Unidos, 1997. Millares de persoas viran un enorme obxeto triangular. Luis Elizondo, antigo xefe do Programa Secreto de Investigación de OVNIs AATIP do Pentágono, afirmou en 2017: o fenómeno é real. Non sabemos o que é, mas representa unha potencial ameaza á seguranza nacional. En 2021, o Pentágono publicou un relatorio que confirma 144 avistamentos de fenómenos aéreos non identificados, UAPs, pelo exército norteamericano. A maioría permanece sen explicación. O que aconteceu na Holanda faz parte de un fenómeno global, afirma Elizondo. Estes objetos demonstran tecnoloxías para alén das nosas capacidades, velocidades hipersónicas en estrondo sónico, aceleración instantánea, a capacidade de transitar do ar para aguas en perder velocidade. 2024. OVNI en Melpunt, Holanda, continúa a resistar relatos. O número no diminuiu, cerca de 400 por ano. Susterberg continúa a ser un ponto crítico, a pesar do encerramento da base militar. Os moradores locais habituáranse ás peculiaridades. Ya non nos sorprendemos, dis Henk van der Berg, que vive a 1 kilómetro da antiga base. Luces extrañas, sons invulgares, facen parte da vida aquí. Simplesmente fechamos as cortinas e fingimos que non se pasa nada. Os turistas ven na esperanza de ver ovnis. Un empresario local organiza mesmo paseillos con ovnis, excursois nocturnas a locais de avistamento de ovnis. Os negocios corren ben, rise. As persoas queren acreditar, e ás veces ven mesmo alguma coisa. A comunidade científica continúa dividida. Algúns cientistas defenden un estudo serio do fenómeno, en cuanto outros o consideran unha perda de tempo. O goberno mantense en silencio,
y os arquivos militares permanecen encerrados. Oye, a base aérea de Susterberg é un fantasma do pasado. As pistas de betano están rachadas e a relva crece a través delas. Os hangares que outrora albergaban cazas son agora un refudio para morcegos e corullas. O vento sopra pelos cuartéis abandonados, criando un son sinistro e lamentoso. Mas os habitantes locais saben que algo aínda está a acontecer por aquí. Luces extrañas continúan a aparecer no ceu. Os animais fican inquietos en certas noites. Os electrónicos apresentan problemas en motivo aparente. Gorredyke voltou á vida normal, mas as cicatrices permaneceran. O Museu Obsterland local ten unha exposición permanente dedicada aos acontecimentos de 1974. Recortes de jornais amarelecidos, cadernos de Willem Flietstra con os seus deseños de ovnis da infancia, fotografías de postos de observación. Os visitantes ven, olla mi habana ma cabeza. Uns acreditan, outros ríen. Testemuñas dos acontecimentos está a embellecer. Moitas ya faleceran, levando os seus segredos para o túmulo. As que ficaron falan cada vez menos das súas experiencias. É demasiado doloroso recordar, demasiado pesado suportar o fardo de saber que a realidade non é o que parece. Rob Jansen, unha das testemuñas da guerra de 1979, está sentado no seu apartamento nun asilo en Amersfoort. Ele está na casa dos 80. As súas maus tremen por causa da doenza de Parkinson, mas os seus ollos permanecen límpidos. Eu sei o que vi, diz calmamente. Eles son reais, están a observarnos, e un día revelarse aún completamente. Josie Sveinenberg vive sociña nunha pequena casa non moito longe de onde encontrou o ovni. Ya non anda de moto, está demasiado bella. Mas, por veces, en noites claras, ela vai para o jardín e olla para o ceu. Ya non teño medo, dice ela. Sellan o que foren, non me fixeran mal. Tal vez estexan apenas curiosos, como nós. Michel den Hartog superou o trauma e tornouse un empresario de suceso. Mas nunca se esqueceu daquela noite no cuartel. Mudou a miña comprensión da realidade, admite. Non estamos sociños, e tudo o que partilla este planeta connosco ou o visita é tan tecnolóxicamente superior a nós que somos como formigas para eles. O goberno holandés nunca forneceu unha explicación satisfactoria para os acontecimentos da década de 1970 e dos anos subsecuentes. A posición oficial manténse inalterada. Delirios en masa, ilusoes teótica e interpretazoes erradas de fenómenos comuns. Mas quen ya viu sabe a verdade. Na escuridão fría do espazo, ou en dimensoes paralelas que apenas comezamos a comprender, existe algo que nos observa. Por veces móstrase triángulos negros sobre bases militares, luces extrañas sobre aldeas pacíficas, objetos inexplicáveis no ceu por cima de castelos antigos. Por que a Holanda? Por que estes lugares e épocas específicos? Tal vez por causa das armas nucleares outrora armacenadas na base de Susterberg. Tal vez por causa de algunha anomalía xeográfica ou enerxética que descoñecemos. Ou tal vez sexa simplesmente un acaso nun xogo cósmico cuxas regras descoñecemos. A historia continúa. Todas as noites, alguén, algures na Holanda, ve algo inexplicável. A maioría permanece en silencio, temendo o ridículo e o isolamento social. O OVNI Meld.Nederland continúa a recoller relatos, os investigadores continúan a procura de respostas e os céticos continúan a dubidar. Mas o fenómeno permanece, silencioso, misterioso, asustador. Un lembrete de que, a pesar de toda a nosa ciencia e tecnoloxía, aínda somos crianzas, ollando para o ceo escuro e perguntándonos que máis está lá fora. Tal vez un día descubramos a verdade, tal vez decidan abrirse completamente, emerxir das sombras e falar connosco. Ou tal vez continúen a observarnos de longe, estudándonos como estudamos as formigas, con interese científico, mas sen vontade de se envolveren. Por enquanto tudo o que resta é o medo do descoñecido. As memorias daqueles que viron o imposíbel e o ceu negro sobre a Holanda, que guarda os seus segredos. Todos os nomes,
datas, lugares y acontecimientos desta historia están documentados. O diálogo emocional y as descrições de sentimentos baséllonse en relatos de testemunhas prestados en diferentes momentos a xornalistas, investigadores y realizadores de documentarios. Neñún elemento místico ou sobrenatural foi acrescentado pelo autor, apenas o que foi testemuñado e documentado por persoas reais. O fenómeno OVNI na Holanda, particularmente o conxunto de avistamentos en redor da base militar de Soesterberg e os acontecimentos de Gorredijk en 1974, continúa a ser un dos máis documentados e inexplicáveis da historia europea. O facto de moitas testemuñas seren militares treinados en observación precisa confere a estes casos particular credibilidade. Oye, 50 anos após os acontecimentos en Gorredijk e 45 anos após o incidente de Soesterberg, non estamos máis perto de resolver o misterio. Os arquivos gobernamentais permanecen fexados e as explicazones oficiais non satisfacen nen testemuñas nen investigadores. Mas as evidencias continúan a acumularse. O OVNI Meld.Nederland rexista centenas de novos casos todos os anos. En cuanto a maioría encontra unha explicación prosaica, unha percentaxe obstinada permanece por explicar. As mesmas formas, o mesmo comportamento, os mesmos efeitos descritos pelas testemuñas a medio século. Tal vez a resposta veña de unha fonte inesperada. Tal vez o desenvolvimento da física cuántica revele novas dimensiones da realidade. Tal vez a desclasificación dos arquivos militares esclareza a verdadeira natureza do fenómeno. Ou tal vez, como algunhas testemuñas prevén, eles decidan revelarse cando a humanidade estiver preparada. Por enquanto o misterio mantense, e todas as noites alguén na Holanda olla para o seu e ve algo que non debería existir, mas existe. Algo que nos observa da escuridán do espazo ou por detrás do veu entre mundos. Algo que nos recorda o noso verdadeiro lugar no universo, non como mestres da criazán, mas como unha das moitas especies que habitan o infinito. A historia dos OVNIs sobre a Holanda é máis do que apenas unha historia sobre luces extrañas no ceu. É unha historia sobre a psicoloxía humana, sobre a forma como reagimos ao descoñecido. É unha historia sobre a corallen daqueles que ousaran dicer a verdade a pesar do ridículo. É unha historia sobre o trauma de confrontar o imposíbel. É unha historia sobre a procura de respostas para questões fundamentais. Estamos ociños no universo? E se non, quen son os nosos viciños? As respostas están escondidas algures lá fora, nos ceos negros da Holanda. Non silencio de unha base militar abandonada, nas memorias de testemuñas idosas, en arquivos secretos, no próximo avistamento inesperado que posa acontecer esta noite. A verdade está á espreita. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba o noso canal para non perder neñuma novidade. Partille a súa historia nos comentarios e quen sabe se a próxima